algo que teño pensado moito é sobre a mentira, non? Pero cando les filosofía, o da verdade e a mentira é unha cousa que se lle deu moitas voltas, non? Mas eu pensei máis aló na mentira como a máis entre persoas, non? Mentira e a traizón. Pensei moito na traizón porque, para min, é unha cousa moi dolorosa que vexo traizón no que a xente entende que son cousas pequenas, non? Eu uso moito para falar disto a palabra deslealdade. Esa sensación de que a persoa non é de lei, non? Non é leal, non ten presenza e non ten ese asento. Pensei nestas últimas semanas na idea da identidade compartida. Pensei moito nisto porque xa nun momento vital onde és tan selectiva cos teus vínculos, onde, ademais, eu fixen unha seja, non? Unha seja de verdade, non quero nada superficial. Duns anos para aquí, digo, isto sexo, a min non me aporta nada ir o venres tomar o viño e ter conversas banais, non? Neste momento da miña vida, cada un, eu non digo que estea mal, é máis, eu creo que é moi necesaria esa socialización máis superflua, non? E que é moi beneficiosa. Mais eu, dentro do meu proceso destes últimos anos, eliminei-na. Así, como a inciso, para que non pareza que quero dicir, é algo persoal meu, que eu decido por e para min. Pero a identidade compartida é algo que existe nos vínculos fondos, onde hai conexión emocional, onde hai vulnerabilidade, porque se comparte o que se sinte, como se sinte, e como unha está cara á vida. Daquela comecei a pensar que a deslealdade, para min, rompe esa identidade compartida. A identidade compartida que ti tes con unha persoa é algo, ti tes a túa identidade, a persoa ten a súa identidade e dentro de aí hai unha parte que é a identidade compartida. Cando a persoa é desleal, para min, é desleal a algo que é a base da identidade compartida, que son os valores. Compartimos os mesmos valores. De fronte á vida, estas cousas importannos e importannos en común. Daquela, eu creo que a deslealdade rompe esa identidade compartida. E aquí, para min, eu vino así, e pensei moito nisto, non? A traizón, a mentira, a deslealdade, porque para min é o engano en sí, non? Leva a ocultación, hai unha falsidade aí. A persoa daquela racha con eses valores e convírtese, en certo modo, nunha persoa que ti xa non coñeces. Querías coñecela, mas non a coñeces porque racha con valores compartidos que ti crías que tiña. Racha coa identidade compartida. De repente, non só a persoa é descoñecida, senón que o vínculo comezas a sentilo alleo. Tamén como se fose un engano. Incluso
como se fose algo falso e faite dubidar da túa propia vivencia. Isto, dentro de ti, é un proceso bastante complexo porque tes que reparalo ti, non? E tes que reivindicar ti contigo, non coa persoa, porque a deslealdade rompe algo que é imposible de volver unir, porque rompe a confianza. Poderíase matizar. Eu son consciente de que se pode recuperar a confianza, mas de entrada iso queda roto e non hai reparación, pero tamén rompe a túa confianza na historia en sí, no pasado. Rompe ese sentido que ti tiñas nese vínculo e de cara á persoa. Ti, agora a persoa xa non significa o mesmo para mí, o vínculo teño que recolocalo, teño que pasalo todo polo filtro da deslealdade, pero o que é máis duro é que eu teño que pasar ese significado meu aí tamén por un filtro, onde eu podo verme desde parva, non? Cega, ata pouco válida, non? Porque canto valor eu tiña se a persoa, non? Me enganou, me mentiu, me ocultou cousas, viviu no engano. E isto, se ti conectas moito, non, con esta parte humana, coexistencial, é difícil integrar isto. Porque dis, que é o que eu vivín? Que foi isto? Foi verdade, non foi verdade? E aquí eu diría que tes que reivindicar a túa verdade. Dicir, eu fun verdade, eu fun real, eu fun presenza. Mas iso hai que pechalo. É moi difícil integrar isto á narrativa da túa vida. E aquí vou á sociedade. Unha sociedade do superficial é unha sociedade onde a identidade compartida tamén é unha simulación. Como non hai vulnerabilidade e as persoas non poñen sobre da mesa nos vínculos esta persoa son eu sinto así, sinto estas cousas, penso estas cousas e isto é importante para min a nivel valores, sí? A identidade compartida é tamén superficial, é en sí falsa. Por iso eu ás veces, cando unha deslealdade me parece a maior das traizóns, non? É algo que a min rómpeme a miña estructura moral, afectiva, rómpema totalmente. Xente di, é unha tontería. Claro, se ti estás aí adaptada ao social e non tes, por un lado non tes ti unha identidade moi asentada, porque os teus valores son superficiais, son un discurso que queda ben, é un discurso que encaixa agora aquí, neste momento, que eu quero pertencer e quero que me acollan e que me validen. Logo a deslealdade, pois non existe en sí. En realidade, non estás sendo desleal a nada. E daquela, pois non importa. Pois dá igual. E isto, eu penso moito, non? En como vivimos nesa superficialidade onde xusto que a lealdade non existe e a deslealdade tampouco existe. Porque non existen as identidades compartidas, nin sequera existen as identidades que no esencial permanecen. Non existe a presenza humana. Estamos simulando, estamos no superficial, estamos agradando.
E ser unha persoa leal non agrada. A función da lealdade non é agradar. Ti non és leal ás outras persoas coas que te vinculas por agradalas. Eres leal porque está na túa estructura máis humana, non? Porque ti xa revisaches os teus valores e aquilo que te importa. E a lealdade para ti é importante. E logo aí nese proceso, pois dirás, pero eu son fiel a min, porque a lealdade, como todo, comeza por min. Eu son leal comigo, eu son de lei comigo. A min estas cousas importan, eu ofrezoas sempre. E ao final, non me cansarei nunca de dicilo, as interaccións entre humanos son a base da túa existencia. A túa existencia e a túa identidade non é o traballo remunerado que ti realizas, non son aquelas afeccións que a ti che gustan. Aquí podería matizar as manifestacións artísticas, non? Que eu creo que están moi conectadas co humano, que se podería falar diso. Mas falamos de que o esencial humano é ser tribo, é ser comunidade. E a túa identidade sostense niso. Despois ten moitas cousas, que son moi importantes tamén. Porque a sociedade avanzou, non podemos estar aquí de tribo. Xa está para sobrevivir. Isto tampouco é así. Mas todo iso ten que sosterse sobre o esencial e sobre o humano. E aí fallamos porque a sociedade, toda a mensaxe grande que nos manda, ten que ver coa productividade e co consumo. Ten que ver co sistema, que ten que seguir funcionando. E hai que pensar nisto. Hai que pensar moito nisto. Eu penso moito nisto.